Como sabedes, pois para nós a Mostra Internacional de Teatro é o evento cultural referencial do ano e o evento máis importante que temos en Ribadavia e que convirte, ademais, como sempre dicimos, a Ribadavia na capital galega do teatro durante as datas que serán do 18 ao 26 de xullo. Bueno, nós levamos moitos anos aí traballando e batallando no ámbito das artes escénicas. A MIT, sobra dicilo, é un referente absoluto non neste campo e para nós é unha honra e unha gran responsabilidade tamén, non, Gena, sacar adiante este proxecto. Bueno, dicirvos que o cartaz se inspira en elementos un pouco propios da esencia do festival e tamén do contexto de aquí de Ribadavia, non? Demoslle a Monse a idea de empregar a imaxe da pedra, o elemento da pedra, que tanto nos rodea aquí en Ribadavia, en Galicia en xeral, non? Pero aquí tan especial, tan forte, e tamén a vegetación silvestre e unila un pouco a personaxes e figuras que están nun segundo plano no cartel que podedes ver que bueno, inspíranse tamén e representan a personaxes propias dunha montaxe teatral, non? A verdade é que sin os patrocinadores, como dicía, sería imposible levar a cabo un evento destas características en Ribadavia, polo tanto temos que agradecerlles que ano tras ano renoven o seu compromiso e a súa aposta por a Mostra Internacional de Teatro. Un total de 23 representacións escénicas e outras moitas actividades paralelas. Así que o día da presentación, que é o 26, vide preparadas, porque vai haber moito carrete, temos moito carrete, pero é que son 23, todas esas outras actividades, que nos vamos, xa veredes que vamos a incidir moito nisto, porque non queremos tampouco que pasen como se foran algo menor. Para nós é tamén igual, está a par, non, de toda esta programación. E, bueno, pois quería tamén aproveitar para agradecerlles tanto a Sabela como a Gena o traballo que levan desenvolto dende que chegaron á dirección da MIT, que foi todo moi intenso e moi rápido, e a verdade é que as cousas pois hai que facelas con enerxía, con cariño, e tanto Sabela como Gena levan amosado que a enerxía e o cariño por Ribadavia, polo teatro e pola MIT pois abunda, e eso vai a ser a clave do éxito desta 41 edición.